Compostela, e con iso pois tamén queremos celebrar todo o traballo do cine, todo o traballo da nosa escena galega, non? E celebrarlo con unha muller pois que nestes momentos ten unha proxección internacional moi importante, como é Nerea Barros, que tamén fixo moito teatro na cidade durante moitos anos. Queríamos empoderar as mulleres artistas e vincular o traballo de festas ca nosa política de igualdade.